Empezamos no 2010, se non me equivoco. Bueno, pero xa con encontros anteriormente, no 2009 creo que foi. Logo, no 2010, empezamos co Círculo Poético Aberto e agora está chegando o momento de rematar. Xa son moitos anos facendo aquí este acto, entón, pois, este é o penúltimo acto que facemos como Círculo Poético Aberto. Próximo mes de novembro, Manuel, o próximo mes de novembro rematamos o Círculo Poético Aberto. Non vai haber máis Círculos Poéticos Abertos. Faremos a despedida. Entón faremos unha despedida. Yo propio. Agardamos que para o próximo mes pois xa veñan moitos amigos para despedir este acto. Todo que empeza ten que rematar en algún momento e este acto pois chegou o momento de acabar. Ben, pois vamos a comezar e hoxe, como penúltimo día do círculo, pois mira, temos a sorte de contar con dous músicos. Deles tamén é poeta. Unha é Paula, que nos vai a tocar, é pianista, que é a primeira vez que ven. Agardo que estea no final do círculo, no día que fagamos a despedida. E por outro lado temos, bueno, Paula de Vigo, non? É de aquí, ben, Paula de Vigo. E por outra banda temos a Xosé Peixoto, que xa ten estado connosco, nesta ocasión só, como outras veces que tamén estado só, ten estado cos colegas de a Silencio a Gaveta, con Tiago, etc. Non? Pero hoxe ven só. Xe creo que é a segunda vez que ven só. O segunda ou terceira, sí, por aí. Ben, pois tamén nos vai a tocar unhas peciñas coa guitarra e se quer tamén recita algún poema. E para recitar temos a Manuel Blanco Rivas e podemos ir xa nesa orden. Podemos ir nesa orden. Logo pode ir non sei. Manolo Pipas, tes moita presa? Non? Bueno, pois podes ir despois. O que pasa que vamos ver cantos poetas somos. Y después los confinarios. Ben, bueno, pois Manuel Blanco Rivas de primeiro, Manolo Pipas de segundo, Alexandre. Bueno, eu penso que destes poemas xa recitei na outra ocasión, casi non estou seguro. A chuvia fundíase co vento en remuños irisados, descontroladamente, baixo a luz mortecina das farolas. E unha néboa morne como o alento da terra preñaba de vida os campos ermos. A auga, voluptuosa e silente, esbaraba con preguiza polos lastros puídos, e unha lúa de prata navegaba con indolencia por un inmenso mar de escuridade. Entón sentín a vértixe do infinito, caín de costas sobre un leito de pedra e quedei ali, tendido, en silencio, mirando o ceo profundo e sereno, inabarcable. E foi así que, de súpeto, o universo enteiro entroume polos ollos e a boca encheuseme de estrelas. De ese mundo que está aí fora, sóbranos todo, amor. Bastámonos tie máis eu para crear maravillosos universos cada vez que nos viramos, para descubrir novos mundos en cada pregue da pel, tras longas travesías na procura dunha comunión por veces imposible. E mentres habitamos este espacio intemporal que nos envolve, deseñado coas túas mans fráxiles, leves, mans de cristal.
este espacio donde todo sabe a ti e onde a vida palpita en cada molécula do teu corpo, en cada partícula. Como perdoar a quen tortura a un inocente? Como fuxir deste cárcere de almas no que habito? Como sobrevivir a tanta pobredume? Onde ir que a crueldade non nos sexa indiferente? Como matar a fantasma dun deus imaginario? Como ser libre cunha mente encadeada? Como deixar atrás o pasado? Como ser un mesmo sen ferir a outro? Gracias.